A situación da Península Ibérica. A Península Ibérica está nun sitio peculiar. Vale. Está nun sitio que é unha encrucillada de camiños entre masas de aire moi diferentes. O aire, digamos que funciona así como se estivera embolsado aquel que ten as mismas características. Entón, onde está a Península Ibérica? Está entre o Atlántico, desde aquí o Atlántico, que é un océano moi frío, é frío, un océano frío, e claro, as masas de aire, o aire que pasa por encima do Atlántico, vai a ser aire frío e húmido, porque pasa por arriba do mar. Sen embargo, para outra beira hacia da Península Ibérica temos o Mediterráneo. O Mediterráneo é como unha pociña. O Mediterráneo está aí pechado polo Estreito de Gibraltar aí que requence, ponse a cocer todo o verán, é un mar quente. Vale, ten unhas temperaturas moi superiores do Atlántico. Entón, de aquí nos van a vir masas de aire quentes e húmidas tamén, dado que é un mar. Tamén temos masas terrestres moi diferentes, que son secas. Temos, sabedes o mítico, non? Ven unha ola de frío siberiano, ven daqui desde a profundidade de Rusia. Todo o continente europeo, inverno particularmente, claro, está cuberto de xeo, de neve, e o aire que se coloca encima se enfría moito. E é seco, porque ven do continente, non ven do mar. Pasa por zonas secas e é moi frío e esas masas de aire nos chegan. E tamén nos chegan de África, do norte de África, por exemplo, do Sáhara, temos todo o Sáhara aquí moi cerca, moi perto da nos veñen masas de aire moi quentes e moi secas. Entonces esa confluencia é a que vai facer que vai facilitar que haxa tantas diferencias climáticas dentro da Península Ibérica, que nun territorio relativamente pequeno haxa moitos tipos de climas moi diferenciados.